a leer. Hai bicos de boas noites. Ou bicos de simple alegría, por un agasallo. Hai bicos para sandarte se te fardame. Hai bicos porque sí, por regalenche te cariño. Tamén se dan bicos sen tocar, por exemplo, bicos de papel nunha carta. Ou bicos que se sopran e se mandan polo aire. Non todo o mundo bica coa boca, a xente esquimo bica coa nariz. Os bicos son case sempre agradables e dan sensacións estupendas. Tamén hai bicos que dan sensacións raras, a veces incluso noxo. Deronche algunha vez un bico tan forte nunha orella que logo non oies nada? Ou coñeces a sensación das lambeduras e bicos dun can, con nariz mollada frío? Os bicos son maravillosos cando te apetece e dan sensacións agradables. E podes escoller, quizáis, que ir a bicarte a alguén que non che caigan. Entón podes decir non. Ou tal vez que ir a que lle deas un bico a alguén que che caigan, pero se en ese momento non che apetece, tamén podes decir non. Pode ser que outra persoa non entenda ou que lle parezca mal, pero ti podes decidir a quen bicas e cando bicas. Ti tens dereito a decidir. Podes decir non. Non. Fai a prova e se non funciona, dille a unha persoa hasta que alguén che axude. Podes dicirlle a un amigo ou unha amiga, ou a persoa que che dou este conto ou que agora está lendo agora contigo. Nin un biquiño á forza.